Saúdos, benvidas e benvidos a Soltando Estacha, o programa resumo da Liga Galega de Trañeiras Trofeo Xunta de Galicia. A segunda fin de semana de competición da temporada 2025 comezou o sábado 5 de xullo en Mugardos. Tarde de moito vento que obrigou a optar polo formato de contrarreloxo. Así se preparaban as protagonistas da séptima bandeira femenina Reganosa. Unha semana despois de verse as caras na apertura do calendario en Chapela, chegaba o segundo asalto para as remeiras das 10 embarcacións que este ano participan na Liga. A contrarreloxo disputouse en dúas quendas. Na primeira compareceron Castropol, Cesantes Bueu, Rianxo, a Cabana de Ferrol e Cabo da Cruz. Fíxense como estaba o mar de picado por mor dunha nortada tremenda. Condicións complicadas nesta crono a 4 longos. Botabas en riba Cesantes Bueu de Castropol. Rianxo dirixíase cara a segunda hacia a boca. Lonxe do tempo de Cesantes Bueu sería a Cabana de Ferrol a que se situaría coa mellor referencia. En segundo posto momentáneo para Cabo. Entraba Cesantes Bueu, despois adiantar a Castropol. A Cabana de Ferrol fixo o mesmo con Rianxo e colocábase no máis alto da táboa. Rianxo só batía o tempo de Castropol. E segundo mellor rexistro para Cabo a máis de 20 segundos da Cabana. Saían as da segunda quenda as 5 primeiras na clasificación xeral. Salgado Perillo, Amegrove, Mecos, Tirán Pereira e por último ia facelo a líder, Chapela Uofco, equipo que defende o título da Liga Feminina. Salgado Perillo e as Doleiros quedaban lonxe das mellores referencias da primeira quenda. Tampouco podía con ses tempos a Megrove, pero sí, metíalle 15 segundos a Perillo. Mecos no ecuador da contrarreloxo igualaba con Perillo. A máis rápida e con claridade, Tirán Pereira. As moañesas rebaixaban en 10 segundos o tempo da Cabana e a gran sorpresa chegaba con Chapela Uofco. A case medio minuto de Tirán. Remataba Salgado Perillo, sexta na clasificación final. A Megrove fora máis e establecía o mellor tempo. Pouco lle a durar porque Tirán a adiantar a Mecos e desbancaba a Megrove. Mecos sería quinta e aínda que algo reaccionou, Chapela non puido reter a camisola amarela da Liga. Terceiro posto para as da Area Longa, 37 segundos de Tirán Pereira. Novas líderes, as gañadoras da bandeira feminina Reganosa. Pois hoxe presentabas un día bastante duro, moito vento, xa ao final fixose contrarreloxo por, bueno, imagino que polas condicións. Sabíamos que iba a ser unha regata dura, que o primeiro e o terceiro longo iban a costarnos, pero bueno, fixemos unha primeira parte da regata bastante boa, primeiro e segundo longo, despois o terceiro sí que se nos fixo un pouquiño duro. Intentamos remontar un pouco a situación no último, non nos acompañou demasiado o resultado, pero bueno, hai que seguir intentando estar aí na zona media. Tempos da contrarreloxo en Mugardos, coa vitoria de Tirán Pereira por unha diferencia de 35 segundos respecto a Megrove. Isto propiciou cambio na xeral, as moañesas asaltaban o primeiro posto. 4, 3, 2, 1... Soltaban estacha as traiñeiras da Liga A na novena bandeira Concello de Mugardos. Segunda xornada puntuable da temporada e na primeira das dúas quendas saían a filial de Cabo da Cruz, Cesantes Rodavigo, Narón. A continuación faría o Mugardos, o conxunto que remaba no seu campo de regatas, e completaba esta primeira serie Mecos. Contrarreloxo a 4 longos. E o remate dos dous primeiros a filial de Cabo marcaba un rexistro que ia bater por tan só un segundo Cesante Rodavigo. As referencias das dúas primeiras trañeiras que tomaran a saída mellorabas con solvencia Narón. O tempo da embarcación verde non o puideron mellorar nin os locais. Aí temos a virada da besta rusa, nin tampouco Mecos, que fora mellor destas 5 trañeiras na xornada inaugural da Liga. O longo que máis gustaba era o terceiro e con vento a favor entraba a filial de Cabo, que finalmente conseguiu apuntarse o duelo con Cesante Rodavigo. Narón mantívose firme e sería mellor desta primeira serie. O pulso de Mugardos era con Mecos e os anfitrións non puideron cos do Grove, diferenza mínima entre eles, pouco máis dun segundo.
Con Bueu Simei poñíase en marcha a segunda e última quenda. Despois do equipo que o ano pasado competía na Liga Euskolabel, saiu Urme, o conxunto formado pola unión de Muros e Esteirana. En marcha a representante asturiana Castropol. E os tres últimos foron San Bertolameu, Ouversí, os seus veciños moañeses de Tirán Pereira, e para o final quedou, o igual que na feminina, Chapela Uofco, portando o mallot de líder. Virada de Bueu Simei, momentáneamente mellor tempo. Urme cedía 11 segundos. Tampouco Castropol ia poder coa referencia de Bueu, pero sí que ían rebaixar as tres traiñeiras da Ría de Vigo. San Bertolameu facía 9.33. Tirán Pereira 9.34. E a máis rápida Chapela Uofco 9.32, é dicir, as tres primeiras estaban nun pano de 2 segundos. Concluía Bueu Simei, quinta na clasificación final. Urme quedaría xusto por detrás, sexta. Castropol remontou para rematar co cuarto mellor tempo. E na batalla 3 pola vitoria, San Bertolameu remataría a segunda. Tirán Pereira tivo de conformarse coa terceira praza e a vitoria por segunda xornada consecutiva para Chapela Uofco. Superior na segunda parte da contrarreloxo, levouse a bandeira Concello de Mugardos por 14 segundos de marxe. Pois moi ben, moi emocionados, a verdade que a segunda seguida, bueno, creo que vou te estar respondendo ben ao que levamos traballando, esta temporada pinta bastante ben para nós, bueno, con moita emoción, tanto antes como ao acabar a regata. Eu creo que non sairnos do noso, remar como remamos sempre, ao final en contrarreloxo tes que manter a cabeza fría porque danche referencias nas bollas e facer o teu, sobre todo un largos tan dispares como este que en contra frenaste bastante e a favor navegas moitísimo mellor, pois non tes que sairte de remada e ir pouco a pouco, non? Largo a largo e con moita cabeza. Aí temos os parciais da segunda xornada da Liga A. Chapela primeira, San Bertolameu segunda e Tirán terceira, mesma orde que na clasificación xeral. O domingo 6 de xullo, por primeira vez esta temporada, a Liga Feminina e a Liga A separaron os seus camiños. A competición das mulleres celebrou a súa terceira xornada en Rianxo. Nada que ver as condicións do mar coas da véspera en Mugardos. Así pois, a cuarta edición da bandeira feminina Concello de Rianxo puido disputarse no formato que estaba previsto, sen necesidade de recorrer ao de contrarreloxo. A Liga Feminina experimentou este ano un notable crecemento e alcanza un récord de participación con 10 equipos. Unha competición que non deixa de ir a máis en todos os aspectos e que chegaba ás augas do Barbanza con moitas cousas por aclarar, entre outras, se a favorita revalidar o título Chapela Uofco só tiveron a mala tarde o día antes en Mugardos, ou a loita polo título de Liga estaba máis aberta do que se pensaba. Primeira quenda, con 3 embarcacións, cesantes Bueu, Castropol e as remeiras locais, Rianxo. Expectación por ver en acción o equipo anfitrión, que viraba por diante de cesantes Bueu no ecuador da regata. Terceira posición para o conxunto asturiano, para Castropol. Na segunda parte da regata, Rianxo impúxose na súa casa e así cruzaba as bollas de chegada. Segundo posto para Cesantes Bueu e terceira posición para Castropol. Segunda quenda, tamén con 3 embarcacións, Salgado Perillo, Mecos e Cabo da Cruz. A igualdade entre as de Oleiros e as do Grove. A metade da regata e en terceira posición Cabo da Cruz, equipo que o ano pasado competía na Liga Euskotren. Chegada a meta como gañadoras de Mecos por diante de Salgado Perillo. Moi boa regata das dúas e terceira posición para Cabo da Cruz. E por último, aí temos as líderes, a Tirán Pereira xunto a Chapela Uofco, a Cabana de Ferrol e a Megrove na quenda de honra. No primeiro longo, Tirán Pereira máis rápida que Chapela Uofco por 6 segundos, pero aí ben, Chapela Uofco daba a volta a esa situación a metade de regata, lixeiramente por diante de Tirán Pereira. O duelo estaba servido pola vitoria, a Megrove que marchaba terceira. E no final,
sprint pechadísimo, máxima emoción en Rianxo por ver cómo se resolvía esta bandeira coa vitoria de Chapela Wofco por pouco máis dun segundo respecto a Tirán Pereira, Megrove que sería sexta e a Cabana de Ferrol novena. Triunfo de Chapela Wofco, o segundo da temporada, levándose a bandeira con sello de Rianxo e recuperando a camisola de líderes. Pues desde dentro, como ayer, pues no lo tuvimos tan fácil, íbamos con mente de ir a por todas y bueno, Tirán nos lo puso difícil, pero conseguimos estar ahí en la lucha y al final ganarles, pero íbamos con mentalidad buena y ir a por todo. Pues desde el principio sabíamos que íbamos a tenerlo complicado, pero no tanto, pero bueno, vamos a por ello y si sabemos que están en los mismos tiempos, pues vamos a lucharlo más cada día. La verdad es que veníamos de ayer, de hacer una regata que no acabamos muy contentas, que fue bastante dura y hoy pues salimos con ganas de hacerlo bien y nada, la verdad es que acabamos muy contentas, nos salió buena regata, además en casa, ya tocaba y nada, muy bien, muy contentas. Tempos das tres quendas en Rianxo, Chapela venceu por diante de Tirán e terceira fixo Mecos. Na xeral, empate a puntos entre as dúas primeiras. Campo con augas calmas, tamén Esteiro. Aquí se celebrou a 18ª bandeira con sello de Muros. A Liga alcanzaba a súa terceira xornada cos remeiros de Urme, dando a benvidas outras 10 embarcacións da máxima categoría masculina do Trofeo Xunta de Galicia. Primeira quenda coa filial de Cabo da Cruz, Cesante Roda Vigo e Mecos. Os do Grove non tardaron en destacarse e acabarían conseguindo unha cómoda vitoria. Segunda posición para filial de Cabo e terceiro posto para Cesante Roda Vigo. Segunda quenda con Narón, Bueu-Simei, Mugardos e Urme. Establecéronse dos duelos. Polo primeiro posto da quenda, aí estiveron Bueu-Simei e Urme, man a man, que se levaron os do Morrazo. Segunda posición para os anfitrións, non chegou moi lonxe, Narón deles, cuarta, Mugardos. E por último, quenda de honra con Castropol, a invicta Chapela Wofco, San Bertolomeu Bersí e Tirán Pereira. Saiu moi forte a líder, pero aguantaba Meira, 4 segundos. A diferenza na virada de terra, pero no terceiro longo, Chapela Wofco rachou a regata e anotouse unha nova vitoria. Triunfo da área longa, segundo posto para San Bertolomeu e a celebración da líder invicta, 3 de 3 para Chapela. A regata foi mitad e mitad, a primeira parte foi boa, moi calma, moi dura, e a segunda pois, pasounos un pouco de factura a segunda parte da regata, o último terceiro largo e o cuarto pasounos factura, aí perdemos uns cuantos segundos, pero bueno, en general o resultado creo que quedamos sextos, e bueno, é un puesto para nós bastante bonito lá. A verdade que moi contentos, seguimos traballando día a día, sen perder de vista os rivales, porque están aí tamén, non? Tamén reman, tamén entrenan, tamén queren gañar, pero bueno, tivemos un poquinho tamén o factor sorte que levamos as tres primeiras gañadas e moi contentos tamén. Chapela impuxos en Esteiro por diante de San Bertolomeu e Tirán, cuarta Castropol, posicións que se repiten na xeral. Ata a vindeira semana, con máis Soltando Estacha.